Escueto. No soy en la misma línea que os grupos que me precederon, nos imos a apoyar as emendas dos grupos da oposición, ainda que tamén en alguna cuestión podamos ter algún matiz, pero entendemos que nas líneas xenéricas hai unha coincidencia bastante, bueno, prácticamente total cales son pocos aquelas cuestións nas que hai que incidir. Claro que non é porque traballemos xuntos, é porque é evidente onde hai que facer os investimentos, son evidentes os problemas graves que temos no que ten que ver coa conservación medioambiental, polo tanto, pois ao final, traballando a prol do ben común, pois ao final acabamos chegando ás mesmas conclusións todos os grupos. Nos nas nosas emendas parciais deste ano utilizamos a estrategia de non meter demasiadas cousas de gran calado e simplemente concretar algunhas cuestións para que se fagan efectivas, a ver si desta maneira podíamos ter alguna aceptada, pero bueno, entendemos que non vai a ser así, que pasará novamente a pisonadora e quedarán atrás. Eu teño aquí un informe que acaba de sair, que tiña aquí entre os papéis, a verdade que non tiña pensado falar del hoxe, pero me parece caído para rematar esta intervención de réplica. Supoño que os diferentes responsables de medio ambiente dos distintos grupos verían este informe que saiu aos días, que se titula "Se nos acaba el tiempo", onde 15.000 científicos alertan do terrible destino da humanidade. Está firmado por 15.372 homes e mulleres da ciencia provintes de 184 países, que sai publicado na revista Bioscience. Nos dá uns datos que creo que nos teñen que facer reflexionar. Dende 1992 as emisións de CO2 subiron un 62% e a temperatura global incrementouse nun 29%, mentras que a abundancia de fauna de vertebrados caeu nun 29%. Durante os últimos 25 anos detectouse unha reducción do 26% na cantidade de agua dulce por habitante, un aumento do 75% de aras mortas nos océanos. Eu creo que son datos que falan moi claramente do momento no que estamos. Eu creo que tamén últimamente estamos en Galicia tamén percibindo este cambio climático. Se queren os deputados e deputadas do Partido Popular, lle facilito este informe por si non o viron, para que contrasten co seu científico de cabeceiro, primo do señor Rajoy. Non vos abanda máis nada.